Escarlinata Costas. E pensei así para mí, isto non pode ir peor. Terceiro cole. Entón, que tamén cheguei así un pouco xusta de tempo como oso, e tan pronto me ve un neno xa se bota así para atrás. Só lle faltou facerme a cruz dos vampiros. E digo, que che pasa? E dime, pero ti estás viva. E digo, sí, estou viva e espero vivir moitos anos. Pois non. E como escribo libros de mortos e sabes tanto de inframundo, aquí xa pensamos que palmaras, pero hai anos. E digo, pero vamos a ver, ti sabías que hoxe eu viña ao cole? Claro, eu e todos. Digo, eu entón, se estivese morta, que me facían as profes para traerme aquí? Con espiritismo, facendo a vuelta. Peor foi a semana pasada, que chego ao instituto e dime o rapaz. Así que ves do futuro. Como que veño do futuro? Sí que ves do futuro que o pon a Wikipedia. E digo, no. E digo, sí que o pon. No, si el que sí que o pon. E eu fome facendo así pequena, sabedes? E dixen, guau, estou tan convencido que a ver se vai levar razón. E non discutir máis, un ordenador que estaba conectado a un proxector e puxen no Google. Me dice a Costas Wikipedia. Ano de nacemento, 7777. Ocupación, 2 puntos. Xogadora profesional de videoxogos experta en Minecraft. Na Wikipedia e ponía ocupación, creadora da coñecidísima serie Dragon Ball. Vale, non me chamo Escarlatina, non me chamo Escarlinata, non estou morta, estou viva, pero vive moitos anos, non sei Dragon Ball, tamén me teria gustado moito, porque é a miña serie favorita, pero non. E non veño do futuro, vale, veño do pasado. Quen quere empezar a facer alguna pregunta sobre Escarlatina, Esmeraldina ou calquer aventura aí do inframundo? Alguén se atreve? Ti atreveste, vamos. En que te inspiraste para facer ese libro? Bueno, había moito tempo que eu tiña moita gana de xuntar nun só libro as dúas cousas que máis me gustaban cando era pequena. Unha é moi evidente, tipo de ser. A morte, a ver, non era tan rara, non é que me gustasen os mortos. O que me gustaban eran as historias de vampiros, as historias de medo, as historias de fantasmas, de espíritus, e dixen que eran dúas cousas. O tema dos mortos, todos en... Cocinar. Como? E cocinar. Bueno, eu cociño fatal, a mí non me gusta comer. Entón, gastronomía, o que ven sendo o papatoria, vale? E mortos. Dixen, pois xa está, unha cociñeira morta, non? Pois así, é como xurdiu a idea para escribir Escarlatina, cociñeira de Funta. E sabedes que despois escribin outro, non? Como se titula? E hai outro máis ou non? Sí. E como se titula? Os arquivos secretos de Quen Escarlatina. está por aí dicindo iso? Moi ben, efectivamente. E o terceiro, que pecha a triloxía, aí está, efectivamente, os arquivos secretos de Escarlatina, que é un libro de cotilleos do mundo dos mortos. Dime, ti. Pregunta, por que fixeches Esmeraldina, pequena de Funta, Escarlatina, cociñeiro de Funta, de 200 páginas, 300, e os arquivos secretos de Escarlatina tan... Pesa tan pouco, non? Ti puxéchelo na báscula e dixeches, que pasa aquí, que isto está descompensado, non? Pois mira, ponse poner os dous libros prestados. Todo empezou con isto. Todo empezou con Escarlatina, que foi o primeiro libro que escribín. Empecé a ir a coles, como todos aquí con todos e todas vos, e a rapazada dicíame, Leticia, por que non escribes a segunda parte do libro? Queremos saber máis de Escarlatina. E ao mesmo tempo me dicían, e como era Escarlatina cando estaba viva? E como se chamaba? E onde vivía? E a que se dedicaban os seus pais? Entón eu razonei da seguinte maneira, dixen, non me están pedindo que escriba a segunda parte. Son todos Escarlatinas? Sí. Eu pensei que unha era Esmeraldina. Bueno, imaginademos que aquí teño unha Esmeraldina, vale? E dixen eu, non me están pedindo, como estaba de morto, non pasa nada de patar. Non me están pedindo que escriba a segunda parte. Están me pedindo que escriba a primeira. Aquí estaría Esmeraldina, vale?
Moitas grazas, moitas grazas. Despois, escribiron despois, pero iría antes, porque a orixe. Así fixeron os de Star Wars, por exemplo, non? Que máis fixo así? A ver quen sabe. Os Minions? Sí, tamén fixeron así. No, Dragon Ball vai de principio a fin, non vai precuelas. E que pasou? Que fun coles outra vez a falar de Escarlatina e de Esmeraldina e me empezaron a preguntar así o que ven sendo o cotilleo, a rexouba, non? Por exemplo, de que morreu a Tremenda? Como foi o accidente que a matou? E a que se dedica agora Escarlatina? Quen goberna no mundo dos mortos? E dixen eu, vou escrever un libro que teña moitas ilustracións. Sabedes que o ilustrador é o grandísimo, o genial Víctor Rivas, non? E como sei que vos gustan moito as ilustracións de Víctor, a Víctor e máis a mí, temos unha boa idea facer un libro alternativo, diferente, máis grande, un libro xeito así, bonito, e bonito, non? A que bonito? O dos arquivos, ti que o tes, a que acreditas, que é chulo. E por eso un libro con menos páxinas, pero trae xogos, por exemplo, trae un xogo da oca, a oca fúnebre, porque as ocas están mortas, non? Pois non é fúnebre, claro. E demais. E tú, fixeche de Escarlatina e fixeche de algúns libros máis? Sí, e algún máis por aí escribín, un par deles máis escribín. A señorita Babel, por exemplo, ou as peripecias de Extravaganza Pérez, que é o último que publiquei. E un amigo meu está lendo no cole señorita Babel. Ah, eso que a profe ten un gusto. Xa lle preguntarás se lle gusta, vale? Vale, ben. Ya me dijo que le gustaba moito. Dixo, que guai, alegro. Pois logo que cho pase que o lees, vale? Que cho deixe. Pero ¿por qué en el final de este libro, Sí? pues, por qué dice que más o menos que se convierte en Esmeraldina? Non se di nada de que se converte en Esmeraldina. Bueno, pero Ese libro parece está que sí. ambientado, no, ese libro está ambientado no século XXI, ¿sí? Este está ambientado no século XIX. Esmeraldina non se menciona nese libro, non aparece. Sí, pero dice que al final que los espíritus esos medio muertos y medio vivos, que eran como fantasmas, no sé, pues. Pero non teña nada que ver con a Escarlatina. Son medio muertos, Pero son era vivos, dicho que simplemente. non sabía adaptarse. Simplemente son os que conviven cos vivos, sabes, non? Por eso son medio muertos. Pero non teñen nada que ver con a Esmeraldina. Bueno, son da mesma especie, porque son todos defuntos, vale? Eso sí. ¿Sí? A ver, por atrás. ¿En qué se inspiras para hacer a Escarlatina, Amancio, Lady o a señorita? Madre mía, pero cantas preguntas hai nesa aí condensadas. Por menos hai 10 ou 15 aí metidas. En que me inspirei? Pois o tema dos mortos e a gastronomía, aí así como a Escarlatina. Logo de Amancio é un cacique, un ditador, para que me intentades. Sabedes que é un ditador, non? Por exemplo, pois eso é Amancio. E logo a señorita Babel, en que me inspirei? Pois nas mulleres inventoras, que son invisibles. Sabes algún nome de alguna muller inventora? Non científica. Non me digas Madame Curie, que tiña moito prestixio, unha muller moi inteligente, pero era científica, non inventora. Coñecedes algunha inventora? Non, eu son escritora, non inventei nada. E coñecedes algún inventor? Home, chico. Leonardo da Vinci. Bueno, ese era científico. Gutenberg, inventor da imprenta. Thomas Alva Edison, caramba, pois inventores. Sabedes unha recua por inventoras? E por que será que non sodes capaces de dicir ningún nome de ninguna inventora? A señorita Babel. No, pero falamos de inventoras de carne e oso. Porque de ese tiempo, mira, porque era muy difícil. Era moi difícil que as mulleres tivesen un traballo, que máis? Por que non sabedes máis nomes de inventoras? Que pensades? Porque era machismo. Porque había machismo, distinto, e que dis? Pues a mí me gusta más los científicos y no quiero saber mucho de las inventoras. A ti non te interesan as inventoras, non? Vale, pois vouche facer unha pregunta, vale? A ver, a ti parecese, e o resto tamén, vai para todos e todas, pero en especial para él. Parecese importante que a día de hoxe teñamos algo coñecido como Wi-Fi ou Wi-Fi? É importante o Wi-Fi? Sí. Ai ou non? Demasiado americano. É importante, non? Sí? É
unánime iso, a que sí? Pois a persoa que, gracias a que hoxe temos wifi e bluetooth tamén, e por iso podemos falar polo máis libres cando imos conducindo no coche e non nos poñen multas, con unha muller que se chamaba Heidi Lamar. Sí, Lamar. O apelido é moi fácil de memorizar, Lamar, quedades con ese nome na cabeza. Houve mulleres inventoras e tamén científicas que levaron a cabo proxectos extraordinarios como o propio wifi. E é moi triste que seas invisible. Agora se convence o que dixo, non? A que sí, vale. Máis cousas por aí. Como coñecedes a Víctor Rivas? Como coñecen a Víctor Rivas? Pois, en First Dates. No, mira, coñecino primeiro o seu traballo. Coñecía algúns libros que ele ilustraba e encantoume como ilustrador. De feito, en algúns traballos seus ilustraba fantasmas e inframundo. E dixen, este ilustrador ten que ser o ilustrador de Escarlatina. E despois coñecino a ele en persoa. Primeiro coñecimo o seu traballo, os libros que facía, e logo na ocasión de coñecelo a ele. Por que te gustan tantas cousas de humor? A ti que che gusta facer ou comer? Debuxar. Por que che gusta debuxar? Porque faz ben. Por exemplo, non? A que é difícil describir e explicar por que che gusta debuxar? Que é difícil. Pero é porque supoño que che aporta sensacións que non tes con ninguna outra cousa, non? Pois iso que me pasa a mí, tanto coa escrita como co universo macabro, que sí que me gusta esa estética victoriana, o mundo das fantasmas, o macabro, os vampiros, os mortos. Non sei explicar por qué, tampouco sei explicar por que me gusta o bocadillo de nocilla e me gusta. A ver, por aí. Buah, de pequena quixen ser cantante dun grupo heavy, quixen ser presentadora dun programa de televisión, actriz de Hollywood, astronauta e tamén escritora. E polo menos algo conseguí. O outro é máis difícil, xa creo que non. Cando empezaste a escribir libros? Pois cando estaba no cole, como a vos, máis ou menos. A vos a idade tiña, cando empecé a escribir, escribindo poemas e contos, e logo xa historias un pouquinho máis longas. E o primeiro libro que me publicaba titúlase Unha estrela no vento e escribino cando estaba no instituto. Tiña 16 anos aproximadamente. Por aí. Vamos, contigo. Cantos sectores hai no inframundo? Moitísimos. Hai o sector quincalla, o sector xurásico, exacto, dos dinosaurios. A túa compa que ten aí infinitos arquivos secretos que cho deixe o compartides e así te enteras de cousas como esa. Por preguntas deste tipo, por eso escribimos arquivos secretos. Escribirás máis libros? Home, pero ti queres que me retire xa? Iso como dicirme, vas morrer mañá? Pero que non. Home, si pode ser, pero esperamos, tocamos madeira para que iso non suceda, vale? Espero vivir máis anos e escribir máis libros, claro. Vas facer algún outro libro de Escarlatina? Cantos dices? 3. Dices os 3? E varias veces. Caramba, Mas cos máis? netos? Sí. Sí. Ah, Cando no fuiste Culturgal. ao instituto... O Culturgal, pode ser? Non. Ai, Bueno, así neitos, Bueno, sí. Así neitos. Como te chamas? Elviras. Anda. Soy o fillo de Salvador, non te acordas? Un conserxe dun instituto. Ai, tesme que perdoar, pero se te digo que me acordo, estaría dicindo unha trola. Que trola se moi feo. Pero, como? No. Vou intentar facer moita memoria para logo, cando me poña a asinar, vou me acordar seguro. Vou estar agora facendo memoria, vale? Elías, non? Sí. O sea, que teu papá é conserxe dun instio que fun eu e deu meus libros para asinar para ti, non? Entendo? Exacto. Vale. E vou estar eu así, dándolle voltas na cabeza para conseguir memorizar isto. O sea, perdón, lembrar. Non sei se vou escribir un cuarto libro de Escarlatina. Sabes por qué? Porque agora empecé con o universo da señorita Babi e estou metidísima no tema dos inventos. E o millor hai que dar un descanso. E logo, dentro dun tempo, igual retomamos Escarlatina. Pero de momento hai que meterse, estou eu en modo inventos. Por aquí digo, como dicindo, queremos máis Escarlatinas. A ver, eu conto de todo.
pareceume divertido que en función do que ti morras, de vivo teñas un nome e de morto te chames de outra maneira. E entón eu tiña unha cociñeira defunta e non lle tiña nome. Que fixen? Ir a Google e puxe enfermidade, século XVIII, morte, nenos. Sabedes cal foi a primeira enfermidade que apareceu? No, gripe. Pero aquilo de gripe ou a gripina, a cociñeira defunta, a mí non me convenceu nada. A cuarta ou quinta opción que me daba Google era escarlatina. E aí foi unha especie de amor a primeira vista, que non creo nada nesas cousas, pero coas palabras sí. Dixen eu, escarlatina, este é o nome dela. E así lle puse o nome. E logo empecé a xogar saco tema das enfermidades e demais. Eu tamén escribo libros. Non me digas, cantos escribiches? Dios, madre mía, pero ¿qué es eso? En realidad son solo hojas, que yo las leo. Bueno, trabajo primero. Entonces, gustache moito ler, ¿no? Gustache ler. Sí, eres un libro guai. Buena. ¿Seguimos? Pero ¿cuándo empezaste a escribir escarlatina? No, 2014. No, 2014 escribí escarlatina. Y esmeraldina o ano seguinte, 2015. Yo? Sí. Pois a miña compañeira Irene, ela, pois a profe nas mandou hacer unhas dibuxos do libro de escarlatina e ela fixo un dibujo idéntico. Así que Irene debuxa moi ben, entón, non? Dibuxase debuxar. Vaya piropo, xa acaba de botar o teu compañeiro, todo o mundo, caramba, que guai. Ese fixo, cando está na parada do autobús e dades fe de que ela debuxa ben, non? Sí. Yo hice eso. Ah, que fixeches este, o cagalento, cando sae a vai. Gústame moitísimo un autor que se chama Roatal. Que libros escribiu Roatal? Pienso, melocotón gigante. Charlie, la fábrica de chocolate. Por eso el primer lo leí. E que máis? Falta un? Bueno, faltan moitos, pero hai un. Abutrón. Caramba, como O gigante bonachón. Madre mía, pero si es un experto en Roatal. As bruxas. Matilda. Voy. Tamén voy. O dedo mágico. Os libros que eu escribo, teño algún pa maiores. Teño un pa maiores que se titula Un animal chamado Neua, que é un libro de relatos sobre a Segunda Guerra Mundial. Pero prácticamente todo é para rapazada e para nenas e nenos. Prácticamente todo. ¿Cómo se te ocurrió lo de la araña francesa? ¿Por qué fala la francés, Leidio Reu? ¿Qué no sabe? ¿Quién sabe por qué francés? ¿Sabe por qué francés? Porque é unha araña do mago francés. Pero por que les iría eu Francia e non a outro lugar? Para facer Porque Francia se cocina moi bien. Non é porque en Francia haya arañas, que xa sai, sino porque... Porque en Francia a comida é moi rica. Porque, efectivamente, porque a cociña francesa é a que ten máis prestixio a nivel, sobre todo a repostería, a nivel internacional. Moi ben, casi ninguén adiviña isto, Así que, moi ben. O avó de Roma, ¿cómo se llama Inframundo? Avó, porque morreu de vello. Por iso se chama avó. Pues que se llame Bello. Pero é unha xefa, e eu necesito que se chame avó. Por iso se chama avó. Complicado. O máis lido é escarlatina. De momento escarlatina, sí. Non foi o máis lido, creo eu. Sí, vou escribir outro este verán, vou escribir a segunda parte da señorita Mabel.
¿Y estos peces que van a saber? Conseguir cazarte. Dicen, Dios, va a ser imposible, hai que aceite. Logo falamos das peripecias de Braganza Pérez, tío máis eu. Se non se deu pena rematar daquela maneira escravatina. Algo de pena deume. Tamén por iso escribín Esmeraldina, porque me parecía que a historia merecía, os personaxes merecían seguir contando aventuras. E tamén por iso empecé os arquivos secretos, coa colaboración sempre de Víctor. E dame algo de pena dicir que non vou escribir máis Esmeraldinas. Creo que no, dame pena, por iso digo que o deixo aí a ver que pasa no futuro, vale? Alguna vez pensaste en pasar ao cine as aventuras de Escarlatina? Pero que eu non son directora de cine. Ti vas a ser director de cine? Non, con que si tes ti o teléfono de Steven Spielberg. Ninguén o ten, non? Hai que buscar un contacto Lo aí, buscas vale? con Wiki, por Wikipedia. Sí, como para fiarnos da Wikipedia, non vistes antes o que vos contei? Entón, quen se pode fiar da Wikipedia? ¿Cómo se te ocurrió que Lily fuese una araña? ¿Por qué no se te ocurrió otro insecto? Porque me dan bastante noso as arañas. Y no te los gusanos, ¿sabes? Tamén, pero as arañas son especialmente... Buah, cústame convivir con elas, non me gustan nada, nada de nada. E entón, por iso eles unha araña no outro. A mí sempre das pena. ¿Por qué al final de una estrella no vento morre a ver? Non me fagas spoiler, non que a xente está falando e non te escoitou. ¿Por qué? ¿Qué dices? No, non fagas spoiler. No, es que... No, pero es una escritora quitada. Logo falamos ti máis eu así aparte, vale? Sí? Facemos ese trato, vale? Que pasa? Nada, cousas de la... Y después... Porque como os muertos, pensei eu, están en descomposición, sí, non? E caen manacos de carne, e dixe eu, pois a súa dieta terá que ser alimentos en mal estado, que ven sendo porcalladas, para entenderme, vale? Tiene una isla que hay poca luz y los trasladan a otros sitios y los... De que estamos falando? De que estamos falando agora? Contame. De una isla. Que illa? De que libro? No, no es un Por iso, de que me estás falando? Para eu entender o que me queres dicir. de una isla. Pero na vida real? Sí. Vale. Una isla, que no sé cómo se llama, Sí. pues que tiene muy pocas cosas. Para comer, dis. Sí. Vale. E mueren moitos e como non hai case luz por aí, pois los muertos se pueden transmitir enfermedades. Onde está esa illa? No sé. Con esos datos como me informo eu, que é un dato interesante que Y me estás luego, contando. mueve los cuerpos a otros países y pueden transmitir enfermedades. Porque si los entierran ahí, va a morir ya toda la población. Claro, porque transmiten as enfermedades, ¿no? Vale, entendo o que dis, pero... Vale, como nota, porque yo lo decía, ¿verdad? Hay que asignar libros, ¿no? ¿Sí o no? Sí. Y vamos a llevar un cacho, facemos as ultimísimas preguntas. ¿Por qué funciona tan gordo? Bueno, porque os caciques eran, entre outras cousas, unha das cousas que facían... No, a pregunta está super ben. Era comer deles e roubaban as colleitas a outras persoas en épocas de moita fame. Entón, cando se representan con caricaturas, os caciques sempre son gordos. Por iso o Amancio, o Amanito, pois é un beso. Esa é a razón. Está situado inframundo. Ah, Bajo la tierra. no, porque vos asociades iso co inferno. O inframundo infinito. É infinito, porque... Sabes por que é infinito? Una vez morren moitas personas e seguen Exacto. facendo máis. Exacto. Morren, entón non paran de chegar ao inframundo. E onde está? Das poucas persoas que saben como chegar ao inframundo, unha delas é nicotina. Sí, no autobús ou na... Sí, pero non está debaixo da terra, O que pasa é que hai unha serie de entradas. Sí. En cada continente hai unha entrada. Iso
contei nos arquivos secretos, algo que me quedou así pendente de contar. Como fixeron para levar a escarlatina a casa de Román? Era un autobús ou...? Claro, foi nicotina, non me Están nos arquivos secretos. Sí, Pero non me quero dicir... para non facer spoiler, non? Sí, spoiler. Bueno, que asinamos libros último, veña. ¿Qué te receta do libro que escribiste de escarlatina gustou? Os caracoles de chocolate. Están riquísimos, riquísimos. Última. De que morreu a Manito? De que morreu a Manito? Dun cogomelo envenenado. Exacto. Unha manita. E ti fixeches unha peluca? No. Eu como? Nada. Foron os padres. Exacto. No, non foron. No, eu frasei. Non hagas spoiler. Logo falamos tamén de máis iguales.